Benvidos, benvidas a unha nova charla destas quintas xornadas do Entroido de Galiza. Como sabedes, bueno, comezamos hai uns días cunhas charlas nas que falamos sobre a recuperación do Entroido da Illa de Ons, tamén a segunda das charlas sobre o Entroido de Camba. Vimos publicar recentemente os Entroidos e máscaras tradicionais o Val do Támega, unha conversa con Nieves Amado, e que están subidas tanto no Spotify como en iVoox e tamén no YouTube, nunhas en formato podcast e noutras en formato vídeo. Como digo sempre, estas xornadas o que buscan un pouco pois é achegar os distintos entroidos que hai por todo o territorio galego, coñecer un pouco pois o seu funcionamento, a súa estrutura, en que proceso están, saber un pouco máis a nivel teórico sobre cales poden ser as orixes do entroido, as súas distintas mascaradas, etc. Con isto buscamos pois dar a coñecer ese valor cultural, antropolóxico que teñen os entroidos, a súa importancia como ferramenta de cohesión social e poder, como digo, aportar pois ese coñecemento, aprender entre todas e todos, que é un pouco pois o que queremos facer dende Orgullo Galego. Na charla de hoxe vamos para o norte do territorio galego, vamos para a provincia da Coruña, e vamos a coñecer deses entroidos que quizáis a priori pois non están nese circuito máis coñecido, pero que tamén ten a súa historia e tamén ten cousiñas moi interesantes, non? Este sería o Entroido de Cerqueda, en Malpica, e un pouco tamén o que buscamos con estas xornadas é poñer en valor e reivindicar que o entroido non é só da provincia de Ourense, non? Que o entroido hai por todo o territorio galego, nas 4 provincias, ata aí non tanto había entroido en cada aldea, en cada recuncho, e precisamente un pouco pois neste proceso de valorización e de posta en valor e de boom do entroido, pois tamén dar a coñecer todos os que hai por todo o conxunto do territorio. Vamos a darlle paso a Rosario e a Begoña, e con ela vamos a falar sobre este entroido do norte do país, non? Moi boas. Yes. Hola. Hola. Bueno, darvos as grazas, darvos os bons días, porque cando se suba isto, supoño que non serán estas horas, pero para que non o saiba, estamos grabando ás 9:00 da mañá, e nada, darvos as grazas pois por poder participar destas conversas. Grazas a vos por darnos a oportunidade de mostrar o noso entroido un poquinho máis por aí pola Galicia adiante. Bueno, eu a primeira pregunta que vos quería facer para comezar, non? Que nos presentedes un poquinho o voso entroido, onde está, cal é un pouco cal é a súa estrutura, etcétera. A ver, o noso entroido somos de Cerqueda, dunha parroquia do concello de Malpica. É un entroido que, a ver, temos uns personaxes que son os madamitos e os guardineros. Os madamitos eran os que bailaban a ribeirana. E despois estaban os guardineros que eran os que bailaban a punteada e a jote. E iban polos lugares todos da parroquia facendo o baile, eses bailes, sempre ca cara tapada. Despois tamén iban uns que iban de vellos, cunha escoba, unha sartén ou así, meténdose ca xente. Había os nenos e todo eso, dis que lle tiñan medo a eses personaxes, claro. Claro. E iban así de casa en casa, de aldea, de lugar en lugar, pois, bailando, era un, bueno, a ver, di aí, Begoña, algo ti tamén. Pois, a ver, eu creo que o resumiches ti perfectamente. Bueno, pois, diante na comitiva iban sempre unha parexa de vellos, dependendo tamén un pouco a quen con quen fales, con que informante fales, pois sempre se dan unhas pinceladas máis, bueno, outras pinceladas distintas, cada un ten a súa versión, non? Entón, uns dicían que a vella que iba diante da comitiva pois levaba pétalos no cesto e despois tirábos, non? Cando acababa a historia, era un pouco como
querer romper co inverno e o comezo da primavera. Isto tamén parecía que significaba un pouco isto antropolóxicamente, vamos. Pero, en definitiva, era eso. E o percorrido pola parroquia o domingo de Piñata, que outros tamén o refiren antes do Antroido, dependendo do informante tes, pero basicamente é o que dixo o Rosario. O sea, basicamente é eso. Sí. E vos, bueno, aparte destas madamitas, bueno, todas as figuras que citastes, quero dicir, contaba con máis elementos, por exemplo, había unha queima do Antroido ou non, ou, bueno, ou na actualidade, quero dicir, aparte destes, hai algún elemento máis ou en principio non? Non, ali non, nunca se falou. Non. Falábase de todas as cousas que había no Antroido. Unha era os madamitos e despois había outras actividades, había o xogo das vacas, o xogo da serra, o do galo, o dos casados. Non se podería beber. O da corrida, o do galo, claro. Sí, claro. Bueno, o de aquí non era unha corrida, creo que era o colgar, que era moito peor. E o colgado o que lle daba co pau e o mataba, pois o galo era peor. Está. Xa tiña matado po cocido. Sí. Bueno, mira, por aquí, polo sur, aí en Cotobade, que recuperaron o Entroido de Aguas Santas, tamén tiñan un que lle daban co pau, e agora que fixeron foi poñer unha persoa vestida de galo e vanlle os nenos detrás. Entón, bueno. Eso tamén é interesante. Claro, adaptaron un pouco os nosos tempos. Os tempos, claro. Van os nenos atrás do galo en vez de ir o galo atrás dos nenos, non? Claro. E logo tamén sobre estas madamitas, guardineros, que serían as figuras principais, quero dicir, un pouco o que preguntaba, non? Cal sería o seu papel? Bueno, un pouco como o seu traxe, non? Como van vestidos? O dos vestidos dixo ya do Rosario. O do papel era facer o percorrido basicamente era divertirse. Era a forma que tiñan de divertirse. Entón, era o que sabían. Os bailes, de feito, quen lle tocaba eran as vellas. As vellas non iban vestidas de nada. Eran as vellas dos lugares que tocaban, non? As que acompañaban os madamitos e os guardineros. Basicamente era a diversión que tiña, era chegar ao Antroido, pasar que estamos dicindo a parroquia, pero basicamente era por unha zona do lugar, que basicamente os madamites eran pola zona da Ribeira, da parroquia da Cerqueda e a que dá a costa, non? E facían un recorrido, pois máis ou menos desde Lorox hasta Folgueira, que é a Ribeira de Cerqueda. E o fundamento que tiña era a diversión. O baile e tocar, o que nos contaban é que chegaban ás casas e o recibimento non é moi distinto do de agora, bueno, salvando as distancias, non? Pero recibíanos como se fora pois a festa máis principal que había no ano, non? Dabanlle as copas típicas que era antes pois a caña pos homes, sona moi machista, pero é así, e o anís pas mulleres, era o divertimento, era a ilusión de chegar o día da saída dos madamitos para facer o recorrido e basicamente pasalo ben. Nas fiadas xuntábanse un grupo de mozas e xa empezaban a dicir como iban facer po Antroido, que quen iban ir, quen eran os que tal, a donde tiñan que ir pedir cousas para levar, pois as cintas mesmo, que mesmo hai na Ribeira hai un pazo que ten unha capilla e ten un santo que é San Ramón que ten moitísimas cintas, pois parece ser que tamén lle iban coller claro, daquela non había tanto como hai hoxe, e iban lle coller prestadas as cintas aos santos. E despois tamén dis que lle collían un pouco de fariña nas casas e cocían uns moletes para levar ese día no recorrido. Uns moletes de pan para eles ir comendo.
Para comer, claro. E collían fariña na casa sin saber para facer ese mulete. Ti imagínate a ilusión que, bueno, a ilusión que era a chegada dos madamitos e Claro. dos guardineros, que eso tiña unha preparación de antes que era tanta ilusión como o día da saída. A preparación de todo eso, que non é como agora temos todo ao alcance da man. Fainos falta unha cinta, imos comprala. Fainos falta, antes non, arrapañábase o que había polas casas e incluso se lle quitaba os santos. E non era pecado. Claro, claro. E logo tamén citastes antes a Ribeirana, que entendo que o que dicíades, non, que é o baile tradicional deste Entroido, pero que entendo que é tradicional de toda esa zona, non? Sí, a ver, en toda a zona se bailaba a ribeirana, sí. Os que bailaban a ribeirana eran os madamitos. E despois os guardineros bailaban a jota e a punteada. Eran... A ribeirana, non sei se coñeces o baile, é o baile máis ancestral que se coñece. É un baile totalmente diferente aos outros, porque os outros están organizados fila, punto, sabes? A ribeirana é un baile de figuras, que van facendo figuras circulares, e os homes, e sobre todo as mulleres, e os homes van facendo como cruces. Non son tablón, sempre son cruz. É un baile moi, bueno, moi diferente aos outros, totalmente diferente aos outros, é espectacular. E tamén, a pregunta que fago sempre... Sí, dime. Algo que ao mellor, bueno, xa nos vas preguntar, pero todo este movimento de madamitos e guardineros e todo incluídos bailes, todo surxiu sobre o ano 89, que veu aquí a Cerqueda o director de Xacarandaina, Quique Peón, non sei se che soa, supoño que son, porque a nivel Galicia, a nivel... Entonces, fixemos unha recollida que, eu sempre o digo, eu supoño que Rosario terá a mesma opinión, que para nós foi como abrir os ollos e as orellas do que tiñamos de arredor, porque non tiñamos nin idea do que tiñamos de arredor e tiñamos verdadeiras xoias nas nosas casas. De feito, hai compañeiras, eu non tuve esa sorte, pero hai compañeiras que, de feito, a abuela, a tía de Rosario, e a abuela, efectivamente, xente que tocaba, a abuela de unha das nosas compañeras, o avó, descubriu que tiña un bailador na casa de Ribeirana, o sea, foi totalmente un descubrimento para nós, é algo que sempre estaremos agradecidos, é algo que, a pesar de que a asociación se levaba funcionando como tal, sobre todo na música e na danza, a partir de aí foi como cambiar o chip e empezar a aproveitar o que tiñamos de arredor, sin nada inventado, porque hasta ahora eran bailes, aproveitando a materia prima que tiñamos aquí, que desde logo é maravilloso, e que era petar en cada porta, e en cada porta había un tesouro. Foi unha época, un boom para nós, foi un lanzamento, estaremos agradecidos eternamente a esa recollida, que para nós foi superimportante para a asociación. Enseñounos a riqueza que tiñamos aquí. E unha delas foi a Madamitos, que non hai de arredor nada igual. O sea, hai outros madamitos, pero de arredor non hai nada igual. E iso tardamos un pouquiño máis, porque naquela recollida xurxiu a idea, porque claro, estaba moita xente maior xunta e falábanse moitas cousas, e alguén comentou algo, e dese alguén que comentou algo que saliu aí, pois aínda non foi ao dereito, que creo que esperamos un aniño ou así, pero a partir de aí, tamén no Concello, polos gobernantes que gobernaban daquela, tamén nos impulsaron que nos axudaron a pagar as telas, cando empezamos a facer os primeiros traxes, de feito deixaron o noso local para facer os traxes, que era un local
que enseñaban costura a xente e deixáronos o local para facer os traxes tamén, isto tamén é de agradecer, e a partir de aí foi cando recuperamos a tradición. Debeu ser polo ano 91, máis ou menos. 91, 92, por iso foi. Efectivamente, sei que esperamos un aniño, máis ou menos, porque tuvemos aínda que investigar sobre eso, porque a partir da recollida, que saliron os bailes, que saliu todo, pois a partir de aí aínda tuvemos que investigar sobre eso, non? E chegar a facelo, e tamén facer, o sea, os informantes dicirnos como era máis ou menos, como eran os recorridos, e todo os traxes que tiñan o seu aquel, e a partir de aí foi cando empezamos a ir para diante con isto tamén. Eses anos foron para nós como eso, como abrir as portas ao que tiñamos de arredor, que era maravilloso. Porque ademais estamos, claro, supoño que non é o mesmo vivir un proceso de recuperación agora no 2026 que no ano 91, que aparte, claro, naquela época habería ainda xente pois que naceu a principios do século, incluso a finais do século XIX, entón, claro, aí sí que che dá acceso a unha información que tivo que ser impresionante, non? É que, claro, fala ti, Rosa, fala. De feito, miña avoa iba nos madamitos e todo, pero miña nai xa nunca os viu. Claro. O vai un corte xeracional que se perdeu, polo que xa todos sabemos, e entonces foi como saltar esa xeración e volver outra vez a telo o noso, non? Eso foi impresionante. Unha xeración perdida. Efectivamente, unha xeración perdida. E o que decías ti, a ver, cando foi a nosa recollida, que nós sempre dicimos a nosa recollida, pero foi a recollida de outras xentes tamén, que a partir de aí, eu creo que non hai un punto de Galicia que non viñera a recoller a Cerqueda, non? Pero para nós foi a nosa, o noso impulso grande. Daquela era fácil, porque aínda tiñamos informantes, moitos. Hoxe en día teste que ir aos vídeos. E gracias telos, porque a maioría deses informantes xa non están. Pero, bueno, quedamos nós, que agora, como dicimos nós, agora somos nós as vellas e a vida a xunta nós. Claro. E, bueno, que temos a posibilidade tamén, pois, igual, de poder recollelo por escrito, por vídeo, Sí, é vídeo, gracias a Dios, sí. Bueno, gracias a Dios non, gracias ao traballo. Porque eu o que vos quería preguntar, quero dicir, cando falas con moitos entroidos que desapareceron, nalgúns casos contan que foi que, bueno, que a guerra civil e a ditadura influiu moito, noutros casos foi a emigración, que marcharon xeracións enteiras, entón estas cousas deixaron de celebrarse. Na vosa zona non sei cal foi, digamos, o motivo principal, vamos. Eu penso que foi pola guerra, Home, claro, sí. E despois pode ser a emigración tamén. Moito dos nosos pais, a ver, está claro que a guerra influiu para moitísimas cousas e iso tamén, non? Pero moitos dos nosos pais tamén marcharon para a emigración. Pero a historia é que creo que seguramente a guerra influiu, pero foi como tamén que estaba un pouco denostado eso xa. Sabes? Houve xeracións que tampouco lle deron a importancia que tiña iso. Viñeron outros bailes, viñeron outras modas. Os gaiteiros, coas acordeóns, o saxofón, unha charanguiña que viña. Efectivamente. E a xente xa non quiso seguir co de antes. E outras formas de celebrar o Entroido, máis modernas. A discoteca, como se sabe. Efectivamente. Entón, como que sempre denostamos o que temos aí que é fantástico, pero lo moderno é moito mellor. Claro, sí, xusto noutras jornadas tamén algúns comentaban que, bueno, que efectivamente que moita xente nova marchou para a emigración, entón houve aí unha ruptura xeracional, logo tamén a xente que marchaba para as cidades, claro, víase isto como algo máis así bello, do pasado. De paletos, non sei, é o que hai. Claro. Mi abuela se preguntaba que meu abuelo, que cantaba moito e todo,
bueno, que se puñía ali de noite ca man á crella, dicía el, puñese aí ca man á crella e veña cantando todo, e cando foi o da guerra non podían nin dentro das casas falar. Claro, é que xa Porque está. había os espías, como se suele, non sei como lle chamaban, eu non sei se chamaban os milicianos ou, bueno, que eran ao mellor veciños ou incluso a Guardia Civil que pasaba polos lugares e o que era noite, ali dentro das casas non se podía dicir unha palabra. Eso, queiras que non, marca e vaite condicionando ese medo, ese todo. Esa alegría tamén. Claro, Claro. Esa alegría, esa espontaneidade, non eres libre xa para tela. E despois que che van inculcando que eso non está ben e que eso non está ben. Entón, ao final, sabes? Sí, no, está claro. E aparte, noutros entroides contaban, non? Que non lles deixaban taparse a cara, bueno, quero dicir, ao final moitos factores, pero sempre coincide aí, ao final da guerra, que houve unha gran ruptura con todos, bueno, cos entroidos e con moitas outras cousas, non? Pero unha gran ruptura, e, sin embargo, agora, que é un pouco que vos quería preguntar, non? Que estamos vivindo unha fase totalmente distinta, hai un boom de recuperación de entroidos, cada ano están saindo novos, e están servindo en moitos casos pois para xerar cohesión social, non? Xerar identidade, arraigar a xente ao territorio, poñelo en valor. Entón, un pouco, como vivides vos todo este boom de recuperación de entroidos e tamén no voso caso, non? Quero dicir, que papel cumpre en cuanto a si será pois, cohesión social, arraigo no voso lugar, etcétera, non? Eu penso... Fala ti, Rosa. Eu penso que todo que se recupere, que é superpositivo, vamos, que, jolín, estamos falando de recuperar cousas que antes había. Claro, hoxe en día, cas redes, con todo, pois, estableces conexión con uns, con outros, hai, non sei, é como, digamos, un compañerismo antroidil. Sí. É como un compañerismo, eso. Que pasa? A min paréceme que está genial, é o máximo, pero que hai unha arma de doble filo, non polo... Agora, claro, moitos antroidos que se están masificando, xa están perdendo a esencia totalmente do que é o que é. Sí, hai certos antroidos que pasan de ser o antroido en sí, a diversión, Os do propio lugar, o significado que ten para eso, a ser macrobotellóns. Claro. O sea, totalmente, macrobotellóns. Non sei. Nós por aquí, a verdade é que o Concello de Malpica sempre foi moi activo culturalmente, moi activo. En concreto, Cerqueda chegou a haber 5 asociacións, 5 ou 6, se mal non recordo, entre festas, fútbol, veciños, a cultural, que, por certo, nos imos xa casi cara aos 40 anos, a Asociación Regañas. Eso, queiras ou non, é un fervedoiro onde salen moitas cousas. A xente inquieta, a xente que, bueno, pois quere coñecer e quere dar en valor o seu, e aquí sigue se mantendo pois o Farruco en Malpica, creo que é, non quero meter a pata, o Faustino, non hai moito que en Barizo se deixou de facer o xogo das vacas, non hai moitos anos que se deixou de facer o xogo das vacas. E menos recuperaran, pero... Sí. A ver, recuperaron, eu non sei se foron 2 anos ou así. Sí. Dicendo, sí. Despois estamos coa a Micaela de Buño, que está a tal hora no seu boom máximo, pero creo que xa está pasando po lado de, sabes? Xa pasou. Sí, xa pasou, efectivamente, porque xa é unha macrofesta por botellón, o sea, así de... Claro. Que están aí mantendo, e que de feito é unha das tradicións que estuvo aí aguantando durante moitos anos, e despois de repente como que agora pois é multitudinaria, é unha cousa... Antes non podían ir as mulleres. Efectivamente, non podían ir as mulleres. Só podían ir os homens. Claro. E iban os homens. Hubo casos de que sospechaban de que un disfrazado que era unha muller é de quitarlle a roupa para
Sí, realmente, sí. E despois pero sí, agora vai todo o mundo, claro. efectivamente. E despois o caso dos madamitos, pois estámolo mantendo porque a xente que vai aos madamitos ten a mesma ilusión que cando empezou, parécenos que é algo que ten que seguir aí, que ten que tal. Que podería estar máis interesado, quero dicir, ao mellor podería chamar máis atención, seguramente que sí. Pero Claro. son os mundos que vivimos, estamos peleando contra Goliat, no Os que tema do imos idioma, no tema de manter as tradicións, en todos eses temas. facémolo porque nos guste, porque Porque indan que seamos poucos, pero somos poucos. efectivamente. Pero para nós é importante que seguila mantendo. E tamén, bueno, poñer en valor que moitas veces e cada vez máis identifícase o Entroido con Ourense, pero que Entroido hai en toda Galicia, ou seja, é algo que ali se conservara máis figuras, mellor, etcétera, non? Pero Sí, que Nós, por exemplo, eu cando éramos pequenos, cando non había os medamitos, pero había os antroidos. Nós chamábamos antroidos, os que en algún sitio lle chaman ferrumecos ou barranfóns. Nós, o nombre que tiñamos eran os antroidos. E nós temos de antroidos que era ir cas cousas vellas, tal, coa cara tapada, con unha pañoletiña aí, de casa en casa, dabanche unhas filloas, tal, ti facías un teatrillo, bueno, e había antroidos. Viñan antroidos durante todo o antroido. Claro. Pero eso xa se... Despois chegou un momento que viña ao mellor un antroido ou dous e xa non viñan nada, non facían nada. O único que era, viñan con unha funda e puñenche así a man, xa nada máis entrar pola porta para que lle deras algo, pero xa non... E despois, pois tamén, eso perdiuse totalmente, agora non hai antroidos. Pero tamén non temos que esquecernos que estamos falando dunha aldea e o envellecemento da población é moi importante, nas casas non queda xente xa, o sea, queda xente maior, e non é como antes que, bueno, pois cando empezamos ainda había casas con xente, agora xa non é tanto, a xente, a población está envellecida e a xente xove non vive aquí xa. Eu penso que hoxe en día xa non che abrirían a casa. Efectivamente, sí. Non hai medo, as casas xa teñen todas un cierre, xa non das accedido á porta, tes que xa chegar desde fora, non? Cambiou totalmente tamén nese sentido. Sí, porque é o que hai, as aldeas quedamos 4 e se ves o que hai de redor, pois a maioría das casas son xente maior, non hai nenos, non hai xente nova. Entón, iso tamén influye moito para bueno, para cando falo percorrido de que a xente veña ou que saia á porta, sabes? Iso tamén influye moito. E pois ao mellor tamén é o cansancio de vernos, aí veñen estes outra vez. Claro. E porque nós somos moi testarudos. E o vosso Entroido, quero dicir, que día saía? Quero dicir, antigamente tiña algún día grande ou agora tamén, e logo varios días máis ou cale, quero dicir, na actualidade que día saídes? A ver, depende, hai xente que di que era o domingo antes do Entroido, hai outra xente que era o domingo posterior, non? Sí. Porque despois no Entroido facían o xogo das vacas, o xogo da serra, todos os días había outras cousas. Nós agora fixémolo sempre, non? Casi sempre, o domingo. Nós marcamos o domingo de piñata e desde que empezamos sempre o facemos o domingo de piñata, o sea, o domingo posterior ao domingo do Entroido. Sí, sempre. E tamén, bueno, para un pouco ir concluindo, non? A xente que queira pois informarse un pouco máis sobre o voso Entroido, quer dicir, tedes algunhas página web, redes sociais ou algo, bueno, sobre Entroido e en xeral un pouco sobre o traballo cultural que facedes na zona? Pois, sobre o traballo que facemos, nós temos unha página de Facebook e máis de Instagram da Asociación Cultural Raigañas e despois, co tema do Entroido e da recollida, que nós non temos aí algo plasmado ben en ningún lado, pero si hai un libro
que ainda onte estivemos repasando. E agora no CAT tamén hai... No CAT, que é unha aula que hai no Centro Comarcal en Buño, que é do Concello, pois hai unha mostra que se pode ir ver como son os traxes e todo o rollo, non? Pero despois, así como quero ler sobre isto e informarme aí meticulosamente e tal, hai un libro que se chama Mascaradas, non? Sí, Mascaradas da Península Ibérica. Onde está bastante ben reflexado o Antroido de Cerqueda. Pois remitido queda para que a xente poida saber un pouquiño máis e nada, pola miña parte agradecervos que, bueno, poideras estar aquí hoxe e máis a estas horas para falar un pouquiño máis sobre o voso Antroido e, bueno, tamén para benizarvos, non? Porque hoxe en día sí que soster este tipo de cousas tamén é complexo e nada, como digo, darvos as grazas. Gracias a vos por preocuparvos do noso Antroido. Graciñas. E para a xente que nos estades a escoitar, como digo, esta conversa quedará subida en iVoox, en Spotify, formato podcast, en vídeo tamén no YouTube, e tamén estar, bueno, atentos, porque nos próximos días subiremos novas conversas. Vamos ter aquí a Robert de la Torre, o Entroido de Ribadetea, en Ponteareas, etc. Así que nada, emplazo vos a seguir estas xornadas. Graciñas. Chao.